Eu estuve dentro de chofer de don Ricardo Gasé, o dueño da, da ferrería que era. E, estábamos ao cargo dun bar e eu, claro, salía co coche e puñero moi chaval para atender o bar. E resulta que tiñamos bailo os sábados e, e o domingo e fu, sal, baixei a abrir o bar. Entón, había unha chica de Tui, que era aguista, E dice, Jesús, teño que marcharme. Como non me mande un giro o meu pai, non podo marcharme. Pero, vengo un rapar relevarme, e cando eu subo do charme, cando baixo, faltan unhos cartos do queixón, toda a recaudación do sábado. Que houvera baile, houvera houver xeo bar. E, e nos apuñíamos yo a aquela chica. Como me dixera aquelo, tal, unha chica que todo brau, moita confianza con nos, queríamos chamar a Guardia Civil, eh, había un chico ali da ferrería que ainda vive, que está en Orense, eh, e dice, espera que vou onde unha señora que se chama a, a, a señora Estrella, que adivina todo. olle súbese pola sexta a Irela, que é ala arriba, cerca da casela. E, eh, e, eh, cando ven, díceme, non vos foi muller, foi vos un home, e é amigo voso, sabos andar en do lugar como a vos E resulta que a mi do día empezaron a vir todos a tomar café, sabían o conto, e viñan a tomar café e vían min de moi mala leche, e dicíanme, que che pasa, Jesús, que che pasa, que estou a estar narices do bar. E dice, que me pasou isto? Pois pues, fala con papá, que era o pai, o casé, o vello. E digo, e que hai gato encerrado? Por pues fora il que coñera os cartos. O rapaz que, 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 que quedou no bar, había unha rapaz, había un lavadoiro ao lado, e foise pro lavadoiro. O, o, señor entrou pola escaleira, que había unha escaleira fa, por abaixo, e dice, Jesús, Rafael, non contestou nadie, e dice, estes abandonaron o bar. Culleu, me entrou por trás do mostrador, e culleu os cartos e levou -nos. Pero non para non pre quedarse para meternos un escarmento. Pero eu, o que lle dei importancia, foi a señora, no por foi muller, foi vos un home. E amigo moço, era o dueño, sabos andar os do no bar como a vos. E ese conto chegou a Buenos Aires. Con fillo dille estaba de, de cónsul en Buenos Aires. E chegou alou conto, conto, que nadie cree eso. Pero pasou.